Como afronta a nova legislatura? Con moita ilusión e creo que con máis que nunca, porque me atopo casi con dedicación exclusiva, non só en términos políticos, sino tamén en términos técnicos, con capacidade de poñer en marcha proxectos que se retrasaron durante estes anos de pandemia e que lle poden dar un segundo giro á bola para fixar poboación activa e conseguir un desarrollo adecuado. Que cree que é o que valoran os veciños para seguir revalidando a súa maioría? Bueno, non sei, supoño que confianza, eu tamén a teño niles, estamos a volta de 20 anos con un 67% de apoio insisto, despois dunha pandemia donde quedaron infraestructuras sin desenvolver por falta de financiación, pero confianza, incluso diría que afecto, porque eu síntome querida polos veciños e famos a ver. Que espera da oposición? Colaboración constructiva, por suposto. O Concello ten que ser a prioridade, non as liortas políticas, sempre o Concello.